O poeta Benixos de Morais dicía que a vida é arte do encontro, é o momento da confluencia, o momento da coincidencia, e este encontro, este congreso favorece o reencontro con amizades, con profesores, con colegas, con persoas que dun xeito ou do outro están interesadas no mundo da toponimia, no mundo da nomástica, no mundo dos nosos nomes de lugar e de persoas. Entón, quería dar os parabéns ás persoas que organizaron este congreso por ese encontro que favorece esta reunión e por tamén neste encontro imos bater polos camiños de Compostela, polas vereas, polas corredoiras que levaban a Compostela ou que dan Compostela aínda hoxe, moitos nomes de lugar e moitos topónimos, entre os cales, eu vou falar dos de Sobrado dos Monxes, da terra de Sobrado dos Monxes. Entón, para isto, o que decidín foi facer unha simulación, porme no lado duns viaxeiros ou viaxeiras medievais, peregrinos, que andarían por eses camiños cara a Compostela ou cara ás terras que dicía antes Gonzalo Navaza, da Arquis Marmórix. Hai preguntas que se poderían formular á volta de que pensarían eses camiñantes ou que pensarían eses viaxeiros. Por exemplo, unha delas, que casais ou que pequenas entidades de localidades verían no seu camiño, que tipo de paisaxes percibirían ao pasaren por esas vereas, por eses itinerarios. Non hai moitas preguntas que se poderían formular sobre estas persoas que viaxan cara ao occidente da nación. Como a toponimia é unha disciplina que favorece a transversalidade, podemos falar de historia, de economía, de paisaxe, de cultivos. Dicíase antes na inauguración que unha crónica do país, unha crónica da terra, é unha disciplina en que confluen o que é a terra, o que é a lingua. Favorece, facermos unha serie de observacións sobre eses topónimos de Sobrado. Vou centrarme nos sobradenses, mas tamén vou facer referencia a outros que non son hoxe en día propios de Sobrado, porque a división que temos hoxe en día provincial é relativamente recente, de 1833, e os topónimos, moitos deles son prerromanos, ou latinos, ou xermánicos. Entón, vou facer, por tanto, ese camiño con eses viaxeiros utópicos, eses viaxeiros imaginarios ou viaxeiras, cara a Compostela. Sobrado é un concello que está hoxe en día integrado na terra de Melide e até non hai moito tempo estaba na terra, na comarca de Curtis. Ten uns lindeiros naturais con Curtis, con Friol, con Guitiriz, con Vila Santar, con Boimorto, que moitos destes concellos sí que contan con estudos monográficos sobre os seus nomes de lugar, mas Sobrado non conta, máis aló de certas investigacións sobre o topónimo que deu orixe a Sobrado, e son unhas cousiñas tamén aí relativas aos seus microtopónimos. Entón, esta foi unha das motivacións que me levou a tratar os topónimos de Sobrado. Está distribuído en diversas freguesías. O territorio son a de Carelle, a Ciadella, Codesoso, Cumbraos, Folgoso, Grixalva, Nogueira, Porta, Pousada e Roade. E con elas, despois, se houver que localizar, os topónimos serán a base desas localizacións. Do punto de vista lingüístico, o galego que se emprega en Sobrado pertence á área central, a faixa central, por tanto, ali imos encontrar solucións como Irmao ou como Mau, solucións como Moito, Froita, etc., típicas, por tanto, desa rexión, mas tamén nos topónimos imos detectar unha certa connivencia con esas formas dialectais, aínda que tamén verificamos que hai excepcións que fan un pouco fora desas tendencias. Hai, por exemplo, unhas microtopónimos na freguesía de Cumbraos que fan referencia a Horta da Aira ou Cortiña da Aira ou a Aira, cando ali o máis habitual é o nome común Eira, común ao resto do territorio. Tamén na Ciadella hai uns topónimos, microtopónimos que se chaman Puzo, hoxe en día, falase da Puzo, Chousa do Puzo, Agra do Puzo, cando ali o máis habitual é presentemente o nome Pozo. O Pozo tamén é un topónimo na freguesía de Nogueira. Tamén os topónimos que se escoitan por ali, a pesar de que hoxe xa están
nun grande proceso de fixación, oralmente, son escoitados de formas diversas. Temos, por exemplo, a brixaría, que é oficial, mas tamén temos a brixería, a bigrixería, encontramos a muruxosa, por un lado, mas tamén a moruxosa, a anuqueira, por un lado, a outro, a anoqueira, androeira, con O, androeira con U, gondrei, gundrei, porta-cociña, etc. Ben, outra cuestión que quería comentar ten que ver justamente cos camiños que confluen en Sobrado e que algúns deles van dar pois, a esta terra de Compostela. Cando supostamente se descobre o sepulcro de Santiago Cebedeo o Maior, había xa pois 100 anos aproximadamente que o mosteiro de Sobrado pois, xa estaba operativo, xa estaba fundado. Otero Pedrallo dicía que na terra de Sobrado, cito literalmente, converxían algúns dos camiños antigos aínda de grande vitalidade. E estes camiños que atravesaban e que atravesan aínda hoxe a terra de Sobrado pois poden ser resumidos, hai moitos, mas poden ser sintetizados pois, en 4. Un deles é o camiño que vai da Ciadella, o camiño que enlaza pois, Sobrado con Curtis pola Ciadella, que provén o seu topónimo pois, dunha antiga un antigo campamento romano que houve ali, correspondente a Cors Prima Celtiberorum, que pois, tiña un vínculo, unha conexión con ese camiño. Hai hoxe en día unha vía de comunicación que conecta pois, a Ciadella con Sobrado, que curiosamente vai dar o lugar do Amilladoiro, a unha casa, un par de casas, un casal que se chama o Amilladoiro. Outro camiño de relevancia era o que conectaba ou unía a terra dos Daveancos con Sobrado a través dos montes do Bocelo. É un camiño máis breve, complicado, porque ten moitas encostas e moitas subidas e baixadas, cuxo nome pois, pode provir tamén, que, como sinala a cabeza Aquiles, dun tal buquelo diminutivo de boca, que en relación a un paso, unha especie de pasadoiro que habería neses montes para atravesar esas montañas. Outra vía relevante era que conectaba Lugo con Iraflavia, Lugo con as terras occidentais, e esa foi a rota que seguiu Claude Roncesvalles en 1532, e tamén foi o camiño que seguiu Richard Ford pois, no 1845, nun libro, un manual para viaxeiros en España, que critica justamente pois, ese camiño, porque dicía él que era unha terra mala en carreteras e ateigada de pantanos, páramos, ríos e carreteras detestables. E despois tamén había, e hai, outro camiño, que é o camiño do norte, o camiño que vai, o camiño xacobeo que vai dar a esta cidade, que conecta pois, as terras cantábricas coa cidade, e que en Ribadeo ten o seu punto de unión coas persoas que viñan do Cantábrico e coas persoas que chegaban de outras partes de Europa. Este camiño está en Sobrado durante aproximadamente uns 16 kilómetros e parece ser que non foi pouco importante. Hoxe en día levase discutido moito sobre se os camiños composteláns en Sobrado tiveron relevancia. Hai opinións contrarias, mas o propio topónimo o Amilladoiro parece que revela ou insinúa que tivo a súa transcendencia, e tamén un traballo de Jesús Vázquez que dicía nos anos 66, 60 aproximadamente, que o mosteiro de Sobrado daba cama, daba comida unhas 3.000 persoas que ian ou que se dirixían a Compostela, e que no ano santo de 1773 chegou a ser unha cifra de 8.000 persoas que estiveron a descansar ou estiveron a colleron forzas en Sobrado. Entón, a pregunta que antes formulei, as preguntas que antes formulei, pois poden ir sendo contestadas ou, cando menos,
insinuadas con algunhas suposicións ou con algunhas ideas. É certo que estes 4 camiños, estes 4 principais camiños que hai en Sobrado, deixan xa ver na propia toponimia menor da localidade, do municipio, pois unha cantidade notoria de nomes. Por exemplo, a Brea, na freguesía de Roade, a Carreira, Alto Paso, Casa Camiño, Carral, Fontabrea, Porto Fraga, Porto Cavado, etc. Hai unha cantidade pois, notoria nese sentido. Unha localidade que chama As Cruces, algunhas persoas poñen en relación co cruzamento de camiños que se daban nesa aldea ou nesa vila, o camiño que viña de Guitiriz, o camiño que viña de Teixeiro, o camiño que viña de Ciadella, etc. E tamén o propio topónimo de Pousada, que é unha freguesía que hai ali, parece ser que foi relacionado co sitio en que se pousan as colmeas ou os trobos das abellas. Algúnas daquelas localidades ou vías primarias, eses camiños, eses casais, aparecen xa recollidos nas documentacións medievais. Temos, por exemplo, un carral de vereda que é o de Monasterio ad Castro de Roati, que posiblemente hoxe estaría localizada á volta do lugar xa citado da Brea, e que se repite tamén como carrale de vereda. Tamén se coñece unha vereda de Ila Fraga de Causo, hoxe Couso, naquela zona, perto de Cumbraos, etc. Hai bastantes documentos que sinalan a importancia deses topónimos, localizando camiños e localizando casais. Se esas persoas se achegasen a Sobrado e viñesen pola Ciadella, pois posiblemente tivesen de atravesar o Monte da Corda de Ara. O Monte da Corda de Ara aparece na documentación medieval como Ánara, ou Anara, ou Énara, ainda sen desaparecer a nasal intervocálica, un nome posiblemente prerromano, quizás emparentado con Guadi Ana, que significa auga ou zona con auga ou zona de brañas, porque tamén naquela zona, na baixo da Ciadella, hai unha rexión, unha pequena área con bastantes correntes de auga que chaman a Insua. Hai unha serie de brañas, ríos e regueiros que se chaman naquela zona a Insua. Moitas desas persoas que ian camiño de Sobrado, quizáis, ou algunhas delas, reparasen nesas mámoas ou medorras que hai en toda a Corda de Ara, que deron o lugar a que se pensase que era unha especie de necrópole. Hai unhas 12 ou 13 había, temos unhas 12 ou 13 mámoas ou medorras ou medoñas nesa zona. Hoxe en día a máis coñecida é a mámoa ou medorra de Fanegas, a máis estudada, a mellor escavada. Nos topónimos medievais aparecen tamén nomes destas medorras ou Mamuan de Telleira, Mamuan de Tieira, Mamua de Curtis, Vila de Mamua, que é en Curtis está ali ao ladiño, portanto non é extraño que se localice tamén esas mamuas con esa rexión ou zona de Curtis. Hai unha Heredatis de Mamua, etc. Ou tamén un sitio que chaman as Mámonas de Aulfi, mamuas deste posuidor. Hoxe en día achamos tamén nesas terras unha aldea chamada A Medoña, indo cara Sobrado. Debaixo da Medoña pois hai uns prados que son chamados Sumedoña, ou prados da Sumedoña. Hai outra Mámoa da Lomba, ali perto en Cumbraos. Hai unha Mámoa do Abrigadoiro, en Codesoso, Mámoa do Couso, a Medorra en Folgoso, etc. Moitos destes topónimos menores están xa documentados ou localizados nos textos tabeliónicos medievais. Se esas persoas continuasen ese camiño, avanzando cara a Sobrado, atravesarían o que hoxe se chama Cumbraos, na época cunha amplísima documentación que recolle en términos de colimbrianos, en Vila que dicun colimbrianos, colimbrianis, colimbranos, etc. É curioso este
Cumbraos, que se repite dali a pouco, en Curtis, en Mesía. Na zona occidental aparece como Cumbráns, e hai un topónimo tamén en Arteixo que está mal oficializado, que é Cambráns, que aparece nos documentos particulares de testamentos e doazóns compravendas nos anos 40-50 do século pasado como Cumbráns. Hoxe está, como digo, parece que está oficializado ali en rúa de Cambráns, mas a xente bella ainda lembra o nome antigo. Ben, outras persoas, en vez de chegaren a Sobrado por este camiño vello da Ciadella, podían atravesar os montes do Bocelo desde Melide. Entón, atravesarían ou verían unha zona castro de lobos, pena de lobos, que fai referencia posiblemente á abundancia destes cánidos. Na época tamén hai en Cumbraos hai un lugar que chaman a Armada, que é unha trampa para os cazar e para os capturar. Baixando polo Bocelo tamén encontrarían as mámoas da Muruxosa, un conxunto de mámoas bastante interesante. Todo o Bocelo é unha necrópole chea de mámoas e restos arqueolóxicos, ou era. E hai tamén a zona que chaman a Torre dos Mouros, que é unha mámoa que está en parte dun castro que está acima dun dolmen, e tamén está vendo salir no alto do Bocelo a Pena da Moura, que xa aparece en documentos medievais. Outras persoas, viaxeiros, entrarían en Sobrado desde o camiño do norte, desde Miraz ou Vilares de Miraz, avanzaban por terras de Nave Fracta, por Eclesia Alba, por tanto, Grixalba, á sombra da cova da Serpe ou até cova da Serpente, e verían nese percurso que estaban a desenvolver, verían unha serie de realidades paisaxísticas, hoxe en día pouco constatables. Hoxe en día está todo aquilo cheo de eucaliptos e de muiños de vento, mas verían quizáis nomes de lugar e referencias que recollen como a Bedugueira, ou a Beleira, Bidueiro, Vieiteiro, Carballal, Carballeira, Codesal, Codeseira, etc. Tamén as persoas que se chegaban a Sobrado, que viñan por estes camiños, repararían na grande cantidade de castros ou asentamentos prerromanos que hai na zona. Algúns xa recollidos nos textos da Alta Idade Media. Castro de Roati, por exemplo. Castro de Farlán, hoxe Farlá. Castro de Santoni, hoxe Santó, etc. Hoxe hai unha inmensa cantidade de topónimos que están á volta destes asentamentos prerromanos. Hai moitísimos nomes de lugar, microtopónimos que teñen a forma castro no seu nome, no seu apelativo, deixando xa de lado Castro, ou a Cruz do Castro. Temos tamén Agro do Castro, en Cumbraos, Castro do Seixo, en Codesoso, Tras do Castro, en Cumbraos, etc. Tamén achei un microtopónimo que aparece como a Castronela, que parece ser que é unha fortificación, unha casa forte, asentada nunha parte alta dun outeiro. Busquei nos principais dicionarios galegos, non o encontrei, mas hai un lugar que chaman as Castronelas, un microtopónimo, e outro tamén coñecido como Castro da Castronela, que parece unha redundancia xa neste caso. Ali en Sobrado, os castros en ocasións son denominados como rodas, pola forma que ten circular. Entón aparecen tamén microtopónimos que quizáis non son máis grandes que esta sala, do tipo Roda de Espiño, que colle o nome dun dos seus posuidores actuais, Roda de Folgoso, Roda de Vilariño, Roda de Sucastro, que parece redundante tamén semánticamente. Quizás a roda fose a croa e o Sucastro fose o antecastro, a parte baixa do castro. E podemos concluir esta sección castrexa entre as dicindo que hai unha notabilísima cantidade de castros que se reproduce nos topónimos. Hai un estudo dos anos 80 que fixo un profesor, Río López, que documentou non sei cantos castros en apenas
uns poucos kilómetros cadrados, e moitos deles estaban organizados, había unha localización entre eles bastante próxima, que daba para pensar que estaban pois mínimamente organizados en ordes superiores. Estas persoas que avanzaban cara Compostela tamén repararían na cantidade de topónimos que xa non fan referencia ao mundo prerromano, máis que fan esa referencia ao mundo xermánico e ao mundo latino. Esas vilas ou aldeas abertas romanas que foron pois, as que foron sendo as habitadas despois de que os castros fosen abandonados, aparecen pois, vila de Gonderedi, vila hoxe en día Gondrei, vila Roade, hoxe en día, vila Marciani, que non puiden localizar, vila Rizziliani, que tamén non puiden localizar, Ramil, vila Ranimiri, etc. Esas persoas tamén, claro, repararían que hai moitas vilas, moitas aldeas, moitas granxas naquela zona, ou poderían, cando menos, pensar niso. Estou certo de que non eran expertos en toponimia, nin en onomástica, en viaxeiros, mas andando por aqueles camiños, por aqueles itinerarios, pois puderon reparar na cantidade de nomes de orixe xermánica que hai nesas vereas ou neses itinerarios. É xa un tópico ben asente o que se di cando que o legado onomástico xermánico pois é unha das bases elementais da toponimia galega. Pois hai tamén ali dous topónimos que fan referencia a estes, máis explícitamente, a estes pusidores xermánicos. Hai un chamado Sabegode, na parroquia de Pousada, Sabegode con V, aparece na época medieval con U, e outro Redigode, en Codesoso, tamén aparece unha vila, unha leriña pequena en Cumbraos como Redigode, mas iso pode ser debido a que tomou ese nome polos pusidores. Estes nomes de Redigode aparecen no momento que redixín o texto, pois aparecían na sede electrónica do catastro, pois Redigode con xota, e aparecía tamén outro Sabujeira, que en Grixalva con xota. Esas persoas que estaban xa chegando a Sobrado, pois verían un territorio organizado en freguesías e en pague. A división de Teodomiro, do ano 569, do Concilio de Lugo, organizou o territorio en diferentes freguesías. Organizouno en diferentes rexións diocesanas e tamén en varias freguesías dentro desas dioceses. Entón, moitas desas, algunhas, cando menos, desas freguesías manténse pois, a día de hoxe. Carelle, a freguesía de Carelle, aparece Careli, Ciadella, Cetadelie, Cumbraos, Colimbrianos, Codesoso, Cotesoso, Nogueira, aparece Nucaria, Nogueira, Nugaria, etc., Grixalva e Crixalva, etc. Moitas desas freguesías casais posuían unha serie de penas ou marcos que servían como lindeiros, como limites. Hoxe en día, moitas desas denominacións están perdidas, infelizmente, mas outras poden aínda documentarse no cadastro do Marqués de Ensenada e tamén en documentos particulares de xente de por ali e algún na memoria pois, da xente de máis idade. Hoxe en día vira bastante difícil localizarmos onde está o Marco da Camposa desde Lousado, un nome fermosísimo, Marco da Gándara de Espiñeira, Marco da Moura, Marco das Calzadas, etc. E outras penas, outros marcos que servían para delimitar eses territorios aparecen neses documentos do século XVIII e XIX como pena das picadas, pena cruzada, pena da veiga, pena da ferradura, etc. Algún deses topónimos, estes marcos, xa aparece atestado na época medieval, como é o caso do Marco de Lamas Maiores, que aparece en Roade, ou a pena Androeira, ou pena Androneira, na época medieval, hoxe Androeira,
e a pena da Edrada, na época medieval, Petran Edrada. Alguna desas penas ou penedos parece que agochan antigos enterramentos. López Cubillas di que moitas desas penas, a pena do Raposo, por exemplo, en Codesoso, realmente dá nome a unha mámoa. Esas persoas chegan a Sobrado, chegan con fame e chegan con sede, entón o primeiro que fan posiblemente é tornaren a sede e tornaren a fame. Entón, a zona de Sobrado, o río Tambre, o río Mandeo, os regueiros que van dar eles, son famosos pola abundancia en troitas, ou eran famosos en tempos pola abundancia en troitas, dai o topónimo Ollo da Troita, que aparece en Grixalba. E tamén, despois dunhas troitas, comidas nas pousadas ou nas tabernas da localidade, unha sobremesa de froita, parece que podería servir como ramo a ese xantar ou a esa cea. Tamén hai documentos medievais que localizan en Custodia ou ou en Gonderedi, árbores fructuosas, fructuosas, púmares, perarios, amexanarias, etc. Unha zona tamén bastante rica en froita que transloce ou aparece tamén na toponimia menor como voces como a cerdeira, as pereiras, manciñeiras, o cereixeiro, pereiro, Vilar da Maceira, etc. E xa para concluir, porque penso que excedín o tempo, para sintetizar o que estes viaxeiros e viaxeiras medievais verían neses camiños cara a Compostela. Pois, en primeiro lugar, insisto que posiblemente non fosen expertos en toponimia e non tivesen moito interese na toponimia, mas o que sí, posiblemente, reparasen na cantidade de nomes de lugar e notarían como entidades populacionais da idade do ferro aínda conservaban unha certa singularización sociotoponímica, daí os Castro de Roade, Cruz do Castro, Agro do Castro, etc. Tamén repararían pois na existencia bastante frecuente de enterramentos prerromanos tipo Amedoña, Amedorra, etc. A segunda cuestión que tal vez poderían formular, poderían pensar, se andasen a reparar en cuestións lingüísticas e filolóxicas, era porque en moitos casos eran quen de percibiren o significado de topónimos como Armada, Vilarchao, Vilachá, Gran Ameá, etc. E outros eran máis difícil ou máis complicado o caso de Ara, Corta de Ara, ou o caso de Tambre. Tamén, como terceira conclusión, antes de finalizar, percibirían pois, unha paisaxe que se foi construindo desde a chegada de Roma até os derradeiros tempos da Alta Idade Media e unha organización, unha división do terreo particular manifestada a través da presenza de nomes que indicaban explícitamente os trazos da flora e tamén mediante unha distribución territorial con orixe no século VI. E tamén, por último, repararían nesa viaxe que facían cara a Compostela que algúns deses nomes, como acontece con outras partes do país, aparecían en diferentes sitios do reino galego. Aparecían a Brea, o Castro. Outros aparecían noutras localidades, posiblemente, mas con menor frecuencia, Carelle, Cumbraos, e outros parecen, ou cando menos son bastante típicos do condado antigo de Prestres. O caso, por exemplo, a Cruz do Castro ou da Ciadella. Con estes viaxeiros e viaxeiras medievais tomando esas mazás despois desas troitas en Sobrado, á beira do río Tambre, entre o Tambre e o Mandeo, concluo dando as grazas novamente á organización e a vos pola vosa paciencia neste percurso cara a Arquis Marmorix.